actividades. Eu, por suerte, collín un bote polveiro que había diante da miña casa, na Capela Vella, que agora non existe. No baixo había un bote que era do pai dun amigo meu, que estaba embarcado, tanto o pai como o amigo meu. E pedinlle unha vela a outro compañeiro, e coa vela dunha adorna e co bote, pois empecé a xogar co barco. Ao principio eran todo complicacións, o sea, non sabía nada, nadie me enseñaba nada, desde cada algún vello berrábame desde o peirao, dicíndome que era un burro, que non sei que, e bueno, a base de virar e volver a virar, e ir por un lado, ir por outro, deixar que o vento me levara, despois non era capaz de volver, tiña que vir a remos, pois a base de ir espabilando, pois polveiros, se entre ou 4, que eu xa non me dedicaba. Meu pai sí, eu ainda me acordo de rapaz pequeno e tal, meu pai xa tiña feito algúns e tal, pero eu xa non, prácticamente non fixe. Como non fixe ningún adorno, eu nunca fixe un adorno. No? Entón, a adorno estaba desaparecida. Entón, eu nunca, porque a adorno se debe recuperar agora, cando pasaron aí en Arousa, a facer unhas tornas e tal, e agora, pois, bueno, hai bastantes, pero non. Na pesca, estes barcos salían a pescar aproximadamente as sobras 6 da mañá, ou así, salían os mariñeiros a pescar, e os mares deles normalmente era hacia a Illa de Ons, hacia a boca entre a Illa de Ons e Camicastro, na salida hacia a Ría de Arousa, frente á costa de Sanxenxo, que chamaban a Serra, e logo depois pola ría, que é cando pescaban por aquí, pola costa de aquí da parte de Loira, Bueu, por aí, éramos da ría. E sobre as 2 da tarde, recollían as liñas, salían de mañá de madrugada, e as 2 da tarde era un auténtico espectáculo. Ver, estabas atento desde un mirador alto, ver como empezaban a subirse puntiños blancos, empezaban a aparecer no mar puntiños blancos, que eran as velas destes barcos, e viñan todos navegando a converser o porto de Bueu. Era unha regata de competición, de feito eu era, porque que ocorría? Que normalmente a primeira tanda, o sea, digo tanda porque a venda do pulpo dividíase en tandas. Os compradores dicían, bueno, ti chegabas coa cubeta na lonxa, e puxíanse así, a guilera, e ias poñendo a cubeta no chan, e formaban o comprador, bueno, subestamos isto, según os kilos que máis ou menos eu tiña interés, que podía ser 1.400 kilos, outros 100 kilos, ou tal. E logo depois facíase unha segunda tanda, e outra terceira tanda. E normalmente a primeira tanda era sempre a que tiña mellor precio. Bueno, unha experiencia moi bonita foi de neno, meu pai era vendedor de lonxa, e a 7 da tarde, 7:30 da tarde, no verán, velos chegar todos en ringleira, era como ver unhas 30 velas vindo uns da parte de Udra, outros que viñan de Ons, outros que viñan de dentro da ría, era unha imagen moi bonita. Despois anécdotas, bueno, unha vez enseñando aos rapaces a navegar, pois puseme chulito no costado e caín ao mar. Bueno, a verdade é que podía haberme agarrado, pero dixen, bueno, vamos a facer a maniobra de home a agua e a ver como responde esta xente. E, bueno, moi ben, dixen, oi, tranquilo, seguir navegando, cando estedes conscientes do que está pasando, dades a volta e vindesme a buscar. Efectivamente, anduveron como 20 metros, viraron en redondo e xa me colleron. Entón, por aquí era onde entraban os barcos no inverno para abrigalos, e atrás había unha lagoa, de algo que chaman as lagoas, e chegaban hasta lá esta iglesia, os barcos no inverno.
E era un verdadeiro espectáculo velos ver desde por aí todo ese chiño de puntos blancos que viñan a converser ao porto de Bueu. E cunha particularidade, a pesar de que todos eran iguales, máis ou menos do mesmo color, todos blancos, todo tal, os mariñeiros tiñan unha habilidade para distinguir que barco era. Eu tiña un tío mariñeiro, un tío meu mariñeiro, e a veces estábamos os dous arriba, e eu vivía aí arriba na graña, e digo, oi, mira, aquel é o baleo, e ven, acaba de levantar o baleo, aquel é Quiño, aquel... Dábamos o nombre de todos os barcos que iba levantando, porque se tiña un remendo na vela, outro que se tiña non sei que. Eles tiñan as súas puntos de identificación, e eles desde arriba diferenciaban que barcos viñan e tal. E era, como digo, un espectáculo perfecto.